Bueno, isto que vou facer xa facía meu abuelo cando eu era pequeno. Eu aprendín dele. É un xogo moi bonito que se fai con carozos de millo. Con unha espiga de millo, se lle quitan os graos. Vamos a ver, vamos a coller un, que vai ser de entrada. Colocamos un de cada lado, presionando. Poñemos outros dous. Outros dous por aquí. É moi divertido porque isto sempre sale ben. Estos eran os xogos que facían os nenos cando éramos pequenos e cando precisamente meu abuelo era un neno, que non había internet nin televisión, e os nenos xogaban a cousas manuales. A ver se nos sale. Bueno, en principio sí, parece que sí. A ver se podemos giralo sin que se desfaga. Mantense. Algo xa vai caendo. E agora vamos a provocar aquí unha destrucción. Listo.